Meaño. Aí está, un rapaz novo. Novo. Na segunda edad é novo, sempre non vean. Danza de arcos, como dicía, que tamén foi recolleita polo grupo da Bisbarra de Meaño, transmitindose de pais a fillos os pechegouxes dos seus avós, pro sin coñecer as súas raíces nin o seu origen. Danza de arcos polo grupo de danzas de arcos de Covas de Meaño, Pontevedra.